sei como me mover. Se hai cousas que non comprendemos, algo teremos que facer. Parecía natural, os capadores eran uns máis. Apropiaronse da terra e somos nós extraterrestres. Escapando pouco a pouco, un a un. Non nos recoñecemos, case non queda ningún. Etiquetaronnos de extraterrestres, os extraños non somos nós. Se en serio nos importa, hai que ter máis convicción. Parecía natural, os capadores eran uns máis. Apropiaronse da terra e somos nós extraterrestres. O capador de extraterrestres. Os capadores eran uns máis. Apropiaronse da terra e somos nós extraterrestres. O capador de extraterrestres. O capador de extraterrestres.